O sindicato que a mí me falou é Comisións Obreiras. E entón estiveron en contacto con varias alcaldías, concretamente Carnota, Muros, Outes, e a vindeira semana estarán en Noia, co alcalde de Noia, para ver se as alcaldías e os gobernos municipais se sumaban a unha solicitude de reunión co presidente da Xunta, con Feijóo, para lle dir que intente evitar o peche de Calvo, que fale co Grupo Calvo e que intente evitar o peche de Calvo. Entón, o que lle dixeron os alcaldes de Carnota e Outes, creo que hai que preguntarllo a eles ou a comisións, non a min. O que lle dixen é que mentras eso non perxudicara as traballadoras de Calvo e non entorpecera a súa negociación, que nós encantados da vida porque, evidentemente, como alcaldesa, como goberno local e como corporación, debemos de velar non só polas persoas que traballan na actualidade aí, senón polo emprego no Concello e na comarca incluso. Non? E entón que sí, que nos sumábamos a esa solicitude de reunión e as posibles accións que se poidan desenvolver co objetivo de que Calvo non peche. Teño que dicir que eu nese sentido son bastante pesimista porque o directivo do Grupo Calvo, Enrique Mandado, que veu á reunión, dixo rotundamente que tiñan a decisión tomada. E é unha empresa privada e, polo tanto, ten certa marxe de maniobra. Agora ben, é unha empresa privada que ten recibido e recibe subvencións de fondos públicos e, como tal, eu creo que dende a Xunta se pode e se debe condicionar polo menos a concesión desas subvencións, o mantemento ou polo menos a non destrucción de emprego. E entón, creo que sí que hai algo que se pode intentar e que se deben de intentar todo o que sea posible para evitar o peche, para evitar a perda de postos de traballo. Desas persoas fixas que lle plantexan a posibilidade de ir a Carballo, hai non sei cantas, pero hai varias que non van poder ir a Carballo, a min xa así mo confirmaron bastantes persoas pola súa situación persoal e familiar. Por lo tanto, non se perden só os traballos temporais que estaban aí, nin todos os empregos indirectos que xenera eso, nin toda a actividade que xenera a actividade de Calvo aí, senón que incluso entre os empregos fixos se van a perder tamén, empregados fixos. Pois, cada un negociará a súa fórmula, supoño, co Grupo Calvo, pero en calquera caso son postos fixos que van a desaparecer tamén. Non sei cantos, pero a min xa varias persoas me dixeron que a Carballo que non podían ir. Con respecto ao RPT xa comentei, a reunión con inspección xa comentei. Na reunión a inspectora de traballo nos emprazou para o día 20 de novembro e ali quedamos en levar, e esa idea neso se está traballando, en levar polo menos iniciado o procedimento de elaboración de RPT, porque é imposible facer unha RPT en un mes ou en 2 meses. Entón, leválo como mínimo iniciado o proceso, estamos neso, temos unhas bases casi preparadas que temos que, evidentemente, negociar e consultar con o resto dos grupos da corporación e cos traballadores. E no caso da antigüedade, pois están, a ver se temos sorte, a primeiros de novembro se pode incorporar un dos funcionarios que está de baixa. De todas maneiras, a pesar do tremendo traballo que teñen en intervención e tesourería, están axilizando e intensificando os cálculos da antigüedade das persoas que quedan. O sea que estáse traballando para poder ir ali. Os orzamentos 2018 tamén xa falei, e as actividades culturais, con retraso por cuestións de intervención, pero sí que as vai a haber. Con respecto a Fonte Comido, algún veciño veu por aquí a falar e é un tema no que se está traballando tamén. O funcionario que está levando o tema de vaos xa foi por ali, e o que decidimos ao final, porque, o problema aí é que hai garaxes aos dous lados e non están xusto en frente, co cal, se pintamos de amarillo o frente de cada vao, acabase pintando de amarillo toda a rúa, non? Entón, ao final, o que fixemos foi mandarlle unha comunicación a todos os veciños de ali, decirlle que en vindeiros días íbamos a proceder ao pintado de amarillo naquelas zonas nas que houbera un vado solicitado para lles garantir a entrada e saída do seu garaxe. Entón, que todos aqueles que quixeran ter unha liña amarilla para poder entrar e salir sin problema, pois que solicitaran. Porque hai garaxes que en todo o ano non entran nin salen porque non están. Entón,
bueno, se se necesita aparcar, que se poida aparcar, pero respetando as entradas e saídas que sí que hai que é unha rúa, facer. perdón, podo comentar unha cousa? Sí. Se é unha rúa sin saída, se te metes aí, incluso veces para dar voltas, se hai coches aparcados, tens un problema a maiores, porque se hai coches aparcados, non podes dar volta. Eu considero que aí podes suprimir, non sei, 6 plazas de aparcamento, se respetas os garaxes, se quedan libres. Eu considero que manter a liña amarilla que xa existía, que non supón ningún agravio para ninguén. A ver, a liña amarilla é que é unha zona complicada, levamos bastante tempo mirando que facer con esta zona e valoramos varias posibilidades, vale? Porque incluso os veciños de ali non, bueno, non hai unanimidade, uns opinan unha cousa e outros outra, entón a cuestión é buscar o que menos perxudique, non? A señalización vertical de que é unha rúa sin saída, esa hai na que poñer si ou si, é dicir, eso aí non hai nada que pensar, ni nada que discurrir, vale? E logo, bueno, nos visto, ao final optamos por isto, por garantizar a entrada e salida das persoas que teñen o vado, iso hai que garantizalo, entón aí pintamos de amarillo que necesite, na súa acera máis enfrente tamén, porque a rúa non é o suficientemente ancha como para que se hai un coche aparcado enfrente, non na mesma salida enfrente, poidan entrar e salir ben. Entón, bueno, aí se pintará a súa acera máis enfrente. Entón, bueno, que ao final vemos que non queda prácticamente ningunha praza de aparcamento, pois evidentemente se pinta todo e listo, porque para que quede un metro que non se vai aproveitar para nada non ten sentido. Entón, a ver cales son as solicitudes que hai, a ver o que hai que pintar. Non lle fan caso. Bueno. Seguimos. Con respecto á beirarroa do Furón, é unha das obras que queremos meter en algún plan, pero vai a depender da disponibilidade dos cartos. Non temos unha data prevista. Bueno, volveremos a pasarlle a nota destas obras que siguen sin facer e a ver que pasou. Con respecto ao plan de mantemento xeral e da improvisación, vamos a ver, non hai improvisación, ningunha ademais. E hai un plan que ademais xa se trouxo aquí e que, por certo, simplemente foi poñer en un papel o que se leva facendo moitos anos. É dicir, hai cousas que en cada temporada xa se fan, que se a temporada de coles, a temporada de cemiteiros, a temporada de praias, a temporada de... Eso xa se leva facendo desde hai moitos anos, vale? É igual, é dicir, se agora fixeron a posta a punta dos colexios, se están agora con accesos a cemiteiros, non é porque se improvisara, é porque é a época que é e sempre se fixo así. Agora e antes tamén, sempre se fixo así. As únicas improvisacións que hai son cando xurden imprevistos. Hai imprevistos que xurden e que sí que hai que ir, vale? Pero, bueno, do plan de mantemento xeral xa o falamos tamén máis veces. De ADSLTV a Creba non temos novidades e con respecto ao paseo de Esteiro, pois seguimos igual, é dicir, o xefe da demarcación de costas me sigue dicindo que están a piques de facer a encomenda á empresa que vai a facer a obra. Díxome que tiveran ali en Madrid un problema co presuposto, coa partida, e que tiñan que volver a habilitala, pero que, bueno, el me dixo antes de que acabara este mes, pero a verdade é que eso me dixo o mes pasado, e o anterior, e entón, bueno, eu desta vez lle dixen, bueno, algún mes ha de ser, espero que sea de contado. Díxome, sí, antes de que acabe o ano está a obra empezada. Vale, eu o que te podo dicir porque é o que hai. Antes de que acabe o ano, según o xefe da demarcación de costas, está empezada. Non sei se me queda algo, porque non apuntei todo. Bueno, a ver, pois en canto poida convocaremos. Sí que se adoptaron algunhas medidas de dinamización do casco, vale? De feito, aquí se criticaba hai un rato que se trasladaran para arriba 4 postos do mercadillo, sen facer publicidade, sen dicir nada a ninguén. Bueno,
Nos falamos co mercadillo dende había moito tempo, con esos postos do mercado, empezamos polos postos de alimentación porque nos parecía que era o mellor, porque era moi fácil ter un criterio para aí e sobre todo porque eran os que máis axudaban o propio mercado, a praza de abastos, nos parecía, e máis a praza do mercado, non? De feito, bueno, non querían ir, por suposto, pero lles dixemos que tiñan que ir igual e incluso lles demos a opción de que cando chovera e tuvera mal tempo, si querían ir adentro do mercado que puideran, para que, bueno, para que tuveran así un pouco máis que tal. E agora o que estamos é, bueno, ademais das cousas que xa se fixeron, están preparando en Medio Ambiente e Consumo, conxuntamente, están preparando unhas actividades, a ver se poden facer os venres pola mañá, precisamente de apoio á Praza de Abastos e a estes postos que foron para arriba, xornadas relacionadas con consumo e mercado tamén, produtos ecolóxicos e medio ambiente, vale? Entón, bueno, non demos convocado a mesa sectorial, pero sí que se están adoptando medidas. Que problema é que se paga eso todo, pero nunha mesa, con órganos periódicas e que lle dé a comisión de constante? Non hai ningún problema, é simplemente que nos deamos posto que a convocatoria e buscar un día e un espacio que nos veña ben. Non hai ningún problema porque se está facendo, é dicir, se non se estuvera facendo, pero bueno, falo con... A ver se lle podo encargar algún funcionario porque o que lle tiña falado con el nunca dá atopado o tempo. A verdade é que é un dos funcionarios que está moi saturados, con moito traballo, non é que non faja nada, é das persoas que están moi saturadas, bueno, desta área, vale? Se non lle dá, pois terei que encargarlle outra persoa. Vale. Bueno, e con isto remata. Moitas gracias a todos. Perdón, podía facer unha pregunta maiores. Por que non hai luz no pabellón? Por que non hai luz no pabillón? Contestan vosedes. E máis no campo de fútbol. Cambiouse... Está sin luz, aquel. Sí, cambiouse o contador, cambiou na empresa e o problema é que o contador novo fai saltar o mínimo de potencia. Salta polo mínimo de potencia, cambiouse o contador... Xa se contratou, xa se solicitou máis potencia, pero dámonos un plazo de 21 días. Para colocar? No, o cambio no contador teña que facer eles automáticamente porque ser electrónico ahora teñen que ir eles. Entonces non podíamos romper os precintos, solicitouse por urxencia e a ver si hoxe pola tarde ou mañán, hoxe pola tarde, que non sei se o fixeron ou non, pero se non mañán, Hoxe non foron. Pois o que me comentou o delegado comercial de Gas Natural Fenosa é eso, que a ver si mañán. Bueno, pois nada, con isto remata. Boa noite. Hasta mañá.